Un placer unha vez máis, un venres, estar cas nosas peñas e, por suposto, ca nosa porra semanal. As peñas para falar do que ven, o partido en Baskonia e tamén un pouquiño do partido contra o Leima. Alex, moi boa noite, en Brogados. Como estás? Hola, moi boa noite. David Broñáns, moi boa noitiña, como estás? Hola, moi boas noites a todos. Dula, Peña Brogán, moi boa noite. Boa noite. Bueno, se vos parece, empezamos falando un poquinho do partido do Leima, pero antes de eso, de toda a cámara que pillou o bon de Dula durante o partido Movistar. Madre miña, nai todo o que saíches ti na televisión. Moito. Moito Movistar. Pois imos, que vos parece un partido de hermandade? Deu gusto a convivencia entre as peñas vosas e as peñas de Leima e despois o partido en sí. Que análise facedes del? Alex, David e Dula, por ese orden, entón. Pois a verdade que foi un ambiente espectacular, non? Penso que todo o mundo está de acordo e pode, máis que palpable, de que o ambiente no Pazo foi espléndido. A afición de Coruña de 10, de quitarse o sombreiro, todo o partido animando, respetando cando cantamos noso himno, tanto o comezo como o final do encontro. O momento do himno de Galicia foi precioso, e un ambiente de baloncesto espectacular. Notase que sempre que non están os que alían, é ambiente de baloncesto e é o bonito do baloncesto, que facer amigos e coñecer xente de outros lugares e vivir o baloncesto, que ao final é o que máis nos gusta e o mellor que hai. Pouco máis que decir, Alex, espléndido, non? Na explicación, eu non tiven a sorte de poder estar no Pazo, pero na distancia envexa total, non? É certo que nas retransmisións, cando os periodistas están en estudio, pois non, o sonido de fondo non é o máis adecuado, non? Pero un que xa estivo moitas veces aí metido en ambientes similares, pois poñíaselle a pel de pita, non? A verdade que envexa total. Tiña medo a un partido un domingo pola mañá, pero bendito derbi e bendito ambiente. Pois sí, a verdade é que, bueno, desde ras de pista notouse un ambiente moi bonito, o sea, o Pazo volveu ser o de outros días, que, a verdade, pois, bueno, non se notaba esa alegría nos últimos partidos, e vivimos un partido, non un partidazo. A xente de Coruña tamén, podo dicir o mesmo que dixo Alex, o sea, chapó espectacular, tanto en animación como en trato personal con eles. Dá gusto recibir xente así, era o que falábamos antes da previa. En Lugo estamos encantados de recibir as aficións rivais, porque, bueno, son rivais unha hora e despois son uns amigos que ao final quedanche pa a vida. Son xente que vas conocendo e creo que somos, pues bueno, bastante ben recibidos polos campos adiante. Temos xogador novo, a maiores deso Temari Aranitovic, Charlie Moore, Mabra, que renovou ata a final de temporada polo menos, aí o deixamos. Todo elo, o análise que podes facer delo, mirando un pouco hacia Baskonia, non? Hacia o partido do domingo. Bueno, penso que de todos os xogadores cada un ten unha situación diferente. Uns entran máis po partido do domingo en Gasteiz e outros son máis a longo plazo, non? Por empezar polo positivo, a continuada de mínimo hasta final de tempada de Mabra parece unha noticia excepcional, pobreo. A min é un xogador que me ten enamorado, parece un base dos de toda a vida, que leva o tempo do partido, que defende correctamente, que moi inteligente xogando. A min encántame ese xogador. Despois o de Moore, boa noticia, obviamente, que os plazos acúrtense, ainda que tamén pode ser un problema futuro, pero bueno, eso xa cando chegue xa se verá. E o da Aranitovic, pois a verdad que é un fastidio gordo, porque era un xogador que estaba na línea ascendente desde que chegara Luis. Mellorou moito nas súas prestacións, sobre todo a nivel de confianza. Eu penso que en compromiso e implicación o tivo en todo momento, pero a súa confianza creceu moito dende aí. E con todo isto, pois o club, para min agora mesmo, moveuse moi ben na contratación de Kuruc, que a min parece un cupo máis que correcto, e máis na situación na que estás. E despois a marcha de Somolle, pois ao final é
é o resultado obvio e previsible dun fracaso, non? Eu sempre pensei que o caso de Somolli viña máis polo adestrador antes que polo propio xogador, pero ao final é que o propio xogador, nin con Casimiro que lle deu unha oportunidade a todo o mundo de cero desde o inicio, supo xogar partidos e empezou xogando bastantes minutos, incluso o primeiro partido a bo nivel, pero que desapareceu por motivos propios, así que unha mágoa, pero bueno, hecho que hai. En canto ao partido en Gasteiz, pois é un partido onde tes que intentar aproveitar que Baskonia ven de xogar, creo que son 6 partidos en 12 días ou en 11 días, que é unha burrada. O calendario dos equipos Euroliga é unha burrada insostible. E vai reventar por un lado por outro, e máis pos equipos españois, pos equipos da CB, porque non é o mesmo xogar na Liga Griega cando o equipo de Euroliga ten un mal día, gaña de 15 só, de 50, na Liga Andesa cando o equipo de Euroliga ten un mal partido, perde, non é que gañe de pouco, perde. Entón, pois, bueno, hai que intentar aproveitar eso e o principal é empezar o partido moi metidos no partido precisamente para xerar dúdas no Baskonia que non colle a confianza. Dula, hai que decirlle a Perdón José polo tono. que Alex o deixe po final. Pois non sei, mira, vou empezar por cousas que che quedan, meña no tinteiro, a ver se dou con algunha. Teño complicadísimo. Faltouche decir que Mabra fai vos os demais, non? Que penso que sea a virtude dese tipo de bases clásicos que nos gustan, non? Eu penso que pode darnos moito nese sentido. E tamén, ao fin e ao cabo, pois ese xeito de xogar, pois eso, libera moito de peso aos restos de compañeros, non? Porque é un tío super inteligente, xa o decía no outro lado, que, bueno, eu que chapo máis televisión que directo, a televisión ten esas cousas, non? E xa lle pillei varios detalles, é un tío que enfurruña se a cousa non vai como ten que ir, sempre o ves facendo un xesto de me cago, non era así, o tío sabe ver moi ben o xogo e a verdade é que me gusta e para min é unha ledicia que continúe, non? Logo falabades de Moore, pois sí, estamos aí nun punto no que se Gran sigue mellorando digamos que facendo as cousas con máis serenidade o equipo sigue se rodando, pois tampouco hai moita presa, non? Porque se recupere, digo con cariño, Bueno, o sea... hai David hai dúas opcións, unha que vaya a Montenegro a dar un paseo ao seu país, coller o pasaporte, que xa non seña extracomunitario, e a segunda, parte do que está cobrando do Brogan, que deixe de cobrarlo por unha cesión a outro equipo ou por unha venda a outro equipo, non? Sí, a ver, entendo que o polo que decides os que sabedes máis o tema de plazos para que xogue ese partido hipotético con que Un irá minuto, nacional. un minuto. Sí, bueno, pero con muletas non vale, xa o sabemos. Entón, coxeando, pois diría moi pouco da Federación Montenegrina que xa bastante ten en riba, non? Con este tipo de negocios. Eu comentaba, digo, que Gran tamén xogou 3 partidos en Montenegro, o sea, que tamén, sabes, é todo falalo. O sea, cambiamos o cromo e teñen aí un base para xogar tamén. Non sei, é complexo. Pero bueno, o que decía Alex, hai que ir pasiño a paso e xa se verá. O de Ara, pois eu personalmente tamén doído porque era un rapaz que se lle veía moi solto e que cada vez estaba xogando mellor e aportando o que tiña que aportar. Saindo do banquillo, que xa sabemos que esas rotacións son importantes, non? Sobre todo para non coxear. Bueno, pues nada, a ver se como decían esta semana, pues atopamos unha fichaxe de cara ao partido de Bilbao, sobre todo eso, para non sobrecargar o resto de xogadores e que esas sobrecargas pues non supoñan máis problemas, non? O tema Kurox, bueno, penso que o mercado de cupo estaba complicado, José, ti a mellor o coñeces mellor que a nós, que non había moito onde atopar bueno, visto que Sommelli non contaba para
para Casimiro, pois o lóxico era buscar unha alternativa, e dentro das alternativas, pois bueno, a min pareceme grata. A Un ver gran como movimento, encaixa. sí, un gran momento do director deportivo do club, sin Sí. dúbidas. Penso que, bueno, que ten un carácter, ademais, como un xogador que, bueno, polo que teño visto por aí en entrevistas e tal, agora recientemente, bueno, pues pode encaixar moi ben, a Saco penso que xa o coñece, pois hoxe se lle vía, non, en fotos do clube, pois con moi bo rollo, non, con Eric, con Vila, bueno, pois debe ser un tío que encaixa ben a nivel grupal e logo ten virtudes, evidentemente, non é manco. Así que o galla que encaixe moi ben. Di hola, Eh, Dula. Hola. Hola, buenas noches. Poco más puedo que decir. No me queda mucho que rebuscar. Tema Mabra, pues bueno, es un jugador que a mi manera de verlo no comete errores. Su mayor virtud. O sea, él sabe dónde tiene que estar y cómo tiene que mover a los compañeros. A partir de ahí, si necesita aportar puntos, los aporta en un partido. Si necesita recolocar compañeros, los recoloca. No destaca, pero como dijo el otro, los demás juegan más fácil cuando él está en cancha. Moore, está todo dicho. Depende de las ventanas y de su recuperación, porque si no vamos a tener un problema con los extracomunitarios. Aranitovic se nos fue, es una pena. Venía arrastrando molestias y al final pues acabó pasando factura. Lleva 3 semanitas ahí entre algodones y bueno, no pudo ser. Era más de lo esperado y una pena, porque estaba cogiendo minutos y la segunda unidad le aportaba muchos puntos y mucha intensidad. Y el nuevo, pues no tuve ni tiempo a hacer un scouting de él, o sea, lo que comenta la gente y poquito más. Confiemos que veña un recambio rápido e que dé puntos o equipo, os puntos de Aranitovic. Se vos parece, imos a caporra, olliño o tema. Imos comenzar co Leima, que Deus quera que gane, Leima Coruña ás 6 da tarde contra o Can Murcia. Coruña ten que gañar porque está nunha situación moi complexa. Murcia, claramente, a tempada cometeron o erro de non facer cambios na plantilla. Agora, vista todo o pasado, é moi fácil decirlo. Igual ao comezo de dicíase, mira, teñen continuidade na plantilla, pero claramente non están no nivel do ano pasado. Gustaríame que gañara Coruña, pero vexo a victoria murciana. Pois comparto con Alex, mal rival para curarse, é un equipo moi difícil de xogar. Eu penso que o Coruña vai no ter complicado, tamén penso que Murcia vai gañar. Pois eu vou por levar a contraria. Fas ben. Ertel vai facer a súa presentación dinámica, vai meter un ritmiño ao partido interesante, aportar uns puntos que lle van vir moi ben a Coruña, Murcia vai palmar. Dula vai tomando nota da porra, Neso andamos. Que despois as persoas que ven isto escriben dicindo que non hai porra de vez en cando. Imos co Baxi Manresa a mesma hora, que xoga na casa, aproveito para dicilo, o martes que ven estará connosco en o noso básquet, Diego Campo, o Gallá ca Copa na man. A clasificación para a Copa. Baxi Manresa, Juventud Badalona. Pois Manresa xogando na casa é un partido moi interesante porque ademais a Peña fixo o movimento que tiña que facer, que é un xogadorazo como Sandecker, que cambiou o equipo por completo, pero ainda así Manresa xogando na casa por min é favorito e máis xogándose entrar na Copa, así que victoria de Manresa e tes invitado de Copa. Pois partido que penso non perderme, basicamente polo que di Alex, pareceme super interesante, un partido moi interesante, pero tamén teño o mesmo pensar o Manresa na casa e o Manresa na casa. Así que victoria manresana. Pois eu seguirei vos levando a contraria, o xogo Como anterior de estás hoxe? Juventud vai a destacar. Creo que unha victoria de Juventud vai ser a sorpresa en Manresa. No segundo tramo horario, o das 20:45, comenzamos co La Laguna Tenerife ante o Basque Girona, que leva 3 victorias seguidas.
Sí, un equipo enrachado como é o Girona con Moncho, pero Tenerife na casa e Tenerife na casa. E, sobre todo, vexo que Girona quizás onde máis problemas ten que no posto de 5 é unha posición onde precisamente Tenerife é o equipo que máis daño fai aí co seu clásico xogo do pick and roll central, non? Así que victoria local de Tenerife. Sigo coa miña teoría canaria, así que non me movo de aí, Vitoria Tinerfeña. Bueno, pues non vos vou levar a contraria por unha vez. As Mala. islas son un detonante. Dicen que non hai 2 sin 3, pero bueno, 3 sin 4 xa son moitas vitorias consecutivas para un que está salindo de abaixo. Vitoria Tinerfeña. Con mayúsculas totalmente o partido da xornada cecais deste mes completo na ACB. Unicaja, Valencia Basket. Os dous millores equipos con diferencia desta primeira volta da CB, os dous que fan un millor xogo para min da competición, con estilos diferentes. Valencia un xogo moito máis rápido, máis alocado, máis moderno, por así decirlo. Unicaja un xogo máis clásico de moito equipo, moi de equipo. A min Valencia está un punto por encima de Unicaja, pero xogándose en Málaga eu vou dar favorito a Unicaja estando 50%. Joder, Alex, vale, estou buscando aí como o hueco, non? Para, digo, a ver, que non repitamos. Son do mesmo parecer, a verdade é que gusto máis do estilo de xogo malagueño, non? Pero tamén é certo, non? Que xogando na casa e coa importancia que ten un punto a favor o Unicaja, pero bueno, que isto sirva un pouco por distinguirme e variar. Así que desta vou a apuntar a Valencia. Pois o meu equipo da temporada é a Unicaja desde o principio. Creo que fai un xogo espectacular, pero é que ahora mismo a marcha que leva a Valencia é un punto por encima. Está xogando un ritmo que, excepto que se lle atravese o tiro, que non suele suceder, vai a outra velocidade. Creo que pode dar a campanada en Málaga. Vitoria entón, non? De Valencia. Exactamente. E para que quede clariño, digo, non por outra cousa. Comenzamos o día 19, o domingo, con un Lleida moi necesitado ante Gran Canaria. Pois Lleida necesita gañar, pero para min Gran Canaria é o mellor equipo, aposto pola vitoria dos canarios. Ai, mira, o corazón dime que van ganar os ilerdenses, así que victoria de Lleida. É impulsivo. Estiven con eles no partido do ascenso, así que, non sei, veume ahora aí un impulso. Non tiña que decir Valencia, me cago no demo. Eu vou coincidir con Cedrón. Gran Canaria está un punto por encima e ten que seguir mantendo ese ritmo. Non pode permitirse baches cos equipos pequenos. E o lliño partido que tamén hai as 12:30, o Covirán Granada máis que necesitado ante o Casademón Zaragoza. Pois, en principio, Granada está moi necesitado, pero Zaragoza está se xogando a Copa, o ten moi complicado, pero como vas agora mesmo tampouco é un equipo de fiar. Nunca se sabe os Vascaveras, eu conto con que Zaragoza vai intentar ir a gañar e gañar de moitos puntos a Granada, así que como é mellor equipo, aposto por Zaragoza. Tamén por Zaragoza, por unha cuestión anímica. Os clubes pequenos como os nosos van un pouquiño a rachas, non? E penso que a racha ahora granadina é descendente, así que, bueno, penso que vai continuar aínda. Non vos vou levar a contraria. Zaragoza está facendo proxecto a largo plazo e creo que vai seguirse mantendo na línea. Granada, pois bueno, colle un bache e cando colles un bache, pois suele pasar factura unha temporada. Entón, Zaragoza.
E logo, pois xa de xantar, a tarde, ás 5 da tarde, o partido esperado pola afición do Breo, Baskonia, Río Breogán. Pois eu aposto por cabeza e por corazón e porque quero levarme a vitoria de Gasteiz que gañe o Breo. E como vai Alex, sei que vai estar jodido, pero no, digo de broma, que o gallego disfrutes, Alex. Eu tamén penso o mesmo. Victoria do Breo. Cobreo nunca hai duda. Sempre vamos a ganar a donde vayamos. Aí está. E outro necesitado que ás 6 da tarde que visita o Palau, Barça, Bilbao Basket. Vitoria do Barça. Aínda que non é un equipo de fiar esta tempada, pero xogando na casa e xogándose a Copa e que sería dun escándalo monumental que o Barça non se metera na Copa. Eu penso que, Bueno, relaxe un pouquiño os colores. A ver. Tanto escándalo non, ó. home, que un equipo como o Barça ou o Madrid que non se metan Vale, así sí. nunha Copa do Rei é un escándalo para eses equipos, quero dicir, pos propios. Para cartos en canto a venta televisivo para a TV tamén é un palo importante, así que non vexo que vaya a caer o Barça. Sí, non é o partido para complicarse a vida. Por aí en algúns equipos de Euroliga falan de dúas marchas. Eu penso que o Barça vai ter marcha Euroliga neste partido porque o necesita. A ver, os grandes cando están necesitados teñen a artillería guardada. Bilbao creo que vai tocar pelear nunha cancha complicada. O que decía David, os Euroliga teñen dúas marchas e ás veces tres. E creo que Barcelona neste caso vai nas clavar todas e pa diante, sin dudalo, o sea, vai ir a unha intensidade máxima. Victoria de Barça, entón. Yeah. Matiza Dula que despois matiza. Hai dudas, hai que deixar Por aí si un acaso. pouquiño de... E para rematar a xornada, un partido tamén, bueno, Moraván Andorra, Real Madrid. Bueno, o Madrid pode complicarse como se viu precisamente, por exemplo, o día de Granada que xogou rematadamente mal, pero o Madrid ten unha cousa que cando se pon en cousa difícil ten a Campaso, ten a Estonja, ten a Musa e en o 90% dos partidos esos queren gañar o partido, gañan. Así que ademais creo que se gañan un partido son cabezas de serie, co cal en principio teñen mellor emparexamento para a Copa, eu penso que vai gañar o Madrid. Nada, falaba antes Dula, non, dos baches. Penso que o bache xa o pasaron bueno, eso anímicamente sempre axuda. Así que nada, non creo que teñan problema para ganar en Andorra. Pois vou confirmar con vos a decisión. Unha vitoria madridista porque, bueno, Andorra últimamente está floxiño, nos pescamos suele ser uns equipos de lezcanos que empezan moi fuerte a temporada, pero, bueno, esta volta parece que vai floxeando un pouquiño cedo. Vitoria madridista. Apuntaches todo para que quede todo claro. Queda constancia. Alex Dula, David, canta xente se desplaza de Lugo a Bilbao? De cada peña? Da nosa, a verdade que é o certo que solo sei que o noso socio de honra, que non sei ao final se vai en familia ou non, o vídeo sei que anda por ali. Ali está, sí. Sí, polo menos no grupo da peña pois xa non lo comunicou. Non, penso que non vai ninguén máis. Noutras nas anteriores ocasións sí que fomos a uns cantos, a mellor a vez que máis fomos, pois a mellor fomos 8 ou así, pero non, desta vez non tocou basicamente porque domingo ás 5 da tarde non é doado. E a viaxe vosa como é, Dula, a xente de Brogan? Canta xente vai? Da Peña Breogán estábamos entre 15 e 20 ahora mismo. Vaise facer en coche, a maioría deles pois van o mesmo día e volven no mesmo día. No voso caso, Alex, que tires un dos que se desplaza, como é a viaxe? Pois no meu caso, que en principio creo que son o único que vai de Embrogados, pois como di Dula, porque vou cos compañeiros da Peña Breogán, así que
nos coches toca madrugar ben a mañá e viaxe pa Ló e volta a ter o partido. E en total, canta xente se desplaza desde Lugo? Outro día facendo cálculos aí nos míticos grupos que se fan pos viaxes e tal, contase que sobre uns 60, 70 había pola zoa de entradas, entonces máis ou menos eso, 50, entre 50 e 70. E non quero rematar sin mirar cara ao futuro. A semana que ven partido contra Bilbao Basket e unha tremenda, creo que Irmandade de Peñas, non? Podeis adiantar algunha cousiña? Pois o único que podo dicir é que vai a ser moi grande ese día, vai a ser un día dos grandes, e que vai haber eventos desde primeira hora da mañá, primeirísima hora da mañá, ata case hasta o día seguinte. Así que Non O sea, poñas que- esa cara, José, hai No, que va. eventos deportivos tamén, hai deportivos, hai que un torneo de peñas, tres por tres, Claro. podes Claro. soltarte un pouco. Tamén falaremos, pero es que está falando Alex de que van a tomar hasta café pola mañá. A cara miña é deso, vais a tomar café e todo pola Sí, mañá. sí. a noite nunca se sabe como acaba. Falamos do torneo 3x3, por Sí. suposto. Quen quere falar del? Esa semana que eu penso que pa semana que ven concretar máis, pero en principio eso vai haber equipos de tanto vai haber dous equipos da Peña de Irurcoa e despois tamén vai haber en principio polo que hai agora dous equipos de Peña Brogán, dous de Embrogados e despois as outras Peñas do Breo tamén van facer un equipo, en total creo que somos 10 equipos e para facer o 3x3 empezar disfrutando do baloncesto e practicando o noso baloncesto, porque os partidos de calidade vanse ver a mañá. Que vai ser pola mañá, non? Sí. Primeira hora da mañá. Millor que seña pola mañá, que despois as cousas vai ser torcendo e o aro convírtese nun rectángulo. Millor que seña así, que mellor. Hermandade total, outra vez máis. Con Leima, Hermandade, con Bilbao, outra vez Hermandade, un ano máis. Se non é novidade, na próxima tertulia estará connosco xente tamén de Bilbao. Como non ten que ser. Queda algunha cousa no tinteiro por comentar? Forza, Breo. Forza Breo. Forza Breo.